Concentración en Lladrousa contra a reordenación do tráfico no centro urbano. Dúcias de particulares, comerciantes e hostaleiros participaron esta mañá nunha protesta en contra da implantación das medidas que afectarán especialmente os non residentes. Acusan o alcalde de falta de diálogo e de elaborar este plan sen escoitar as súas inquedanzas. Que tal, saúdos? O alcalde da illa defende o plan, di que está aberto a incorporar melloras e avanza a creación dun novo parking de 300 prazas. Vémolo de contado despois dos titulares. Primeira das 4 xornadas de folga das traballadoras de Domusvi en Ribadumia. Hoxe concentráronse ás portas deste centro. Denuncian as súas malas condicións laborais e salarios moi baixos. A Deputación de Pontevedra liderará as reclamacións do IBI a audaza dunha dúcia de concellos polos que transcorre a AP9. Son aqueles que teñen delegado no oral a recadación deste imposto. Algún deses concellos incluídos son Poio, Portas, Barro, Caldas, Pontecesures, Meis ou Valga. O conselleiro da Presidencia, Diego Calvo, visitou esta mañá as instalacións de Actemsa no polígono da Tomada, na Pobra. Na súa visita estivo acompañado polo actual equipo directivo da compañía dedicada á importación e exportación de peixe conxelado e o procesado de túnidos e servizos de conxelación. A ría de Muros e Noia volve ser escenario dun exercicio de busca e salvamento aéreo dirixido polo Exército do Aire. Baixo a denominación de Madrisar Samar 25, está coordinado a través do Centro de Salvamento Aeronáutico de Madrid. Ten como obxectivo practicar os procedementos necesarios para localizar e rescatar os superviventes dun accidente aéreo simulado. E hoxe nas novas tamén falaremos da fase previa do Arousa Fútbol 7 que se vai celebrar en Ribadumia. Vai ter lugar entre os días 17 e 20 deste mes no Estadio da Senra, cunha participación de récord. Contará con 80 equipos procedentes de distintos puntos de Galicia e de outras zonas de España e Portugal. Asuntos que tratamos de contado aquí nas novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Concentración en Lladrousa contra a reordenación do tráfico no centro urbano. Dúcias de particulares, comerciantes e hostaleiros participaron esta mañá nunha protesta en contra da implantación das medidas que afectarán especialmente os non residentes. Acusan o alcalde de falta de diálogo e de ter elaborado este plan sen escoitar as súas inquedanzas. Unhas normas que moitos non ven mal, pero creen que se deberían ter implantado despois de habilitar novas zonas de estacionamento. Dúcias de persoas participaron esta mañá na concentración convocada en Lladrousa contra as restriccións no tráfico aos non residentes nas rúas do centro urbano. Na protesta estiveron presentes moitos comerciantes e hostaleiros que creen que estas medidas van a afectar os seus negocios. Temos un restaurante e en vez de facilitar as cousas o que faga é dificultar as cousas para todos os que temos negocios aquí. El sistema que quieren implantar es bastante engorroso. A mí nos piden que nosotros demos de alta matrículas de clientes. Temos unha incertidumbre, clientes xa nos chamaron por teléfono dicindo que non iban a vir máis á illa porque, claro, ti ves orilla mar, ves ben, pero en calquer momento equivócaste e ras 200 euros. Hoxe é que chega a carta ao meu establecimiento para decirme que vai haber unhas medidas. Primeiro foi a prensa e nós somos os últimos. Na protesta tamén moitos veciños que viven nesa área afectada. A eles as medidas non lles van a afectar porque o sistema vai nos dar de alta de oficio, pero din que lles causa outras molestias, como por exemplo a hora de recibir unha visita dun non residente na súa casa. Eu tiño unha filla fora, cando ven a ver como vai facer. A los vecinos, a los comercios, a los que tenemos las familias aquí, a los que vienen a los familiares de fuera, que no saben las leyes que te pone este señor alcalde. Si queren que non vayan cos coches hasta as playas, pois que fajan así, que hasta ali poidan ir, deixen o coche aquí e que vayan a andar, vale? Pero así desta maneira non, a ver, parece que están quitando unha libertad. Lo que me parece tan mal é primero que no hablaran con el pueblo para saber la opinión del pueblo. El pueblo es el que manda, non manda el alcalde. Con todo, moitos dos que hoxe participaban na protesta non amosaban o seu malestar polas medidas, senón pola falta de información. Mesmo recoñecen que algunhas das propostas poden ser boas, pero precipitadas. Creen que antes disto habería que habilitar novas áreas de estacionamento. Nós non é que esteamos en contra de que teñan que poñer medidas, porque sabemos que eso ten que ser, o sea, eso é normal en todos os sitios, en todos os lugares, hai cambios, hai que adaptar e todos temos que arrimar o hombro. Nós estamos dispuestos a arrimar o hombro, pero tamén estamos dispuestos, o sea,
pedimos que se nos escoite. As medidas non nos parecen mal se fan zonas de aparcamiento. Se o turista ten onde vir e ten unha comodidade e vai a pagar por estacionar e vai a andar tranquilo polo pueblo. No creemos que sea necesariamente una mala idea, simplemente que los pasos previos no se dieron. Primeiro teremos que facer solucións e despois medidas. E non todo as carreiras porque nós nos poñemos a protestar, porque nos informan na televisión do que nos vai a pasar. A protesta sumábase o Partido Popular. Apoiando aquí aos veciños, nós levamos xa protestando por estas medidas varios tempos, o que é a nosa información por parte do Concello como grupo político hasta agora é nula. O plan de tráfico que deseñou o goberno local non afectará a todo o núcleo urbano, senón a unha zona delimitada duns 200.000 metros cadrados entre a Ribeira do Chazo, a Avenida de Castelao, a Rúa Torre e o Camiño da Villeira. Pois, entre tanto, nas zonas residenciais de uso restringido xa están instalados os sinais e os lectores de matrículas que ata mediados de xuño non van multar. O alcalde da illa defende esta reordenación do tráfico argumentando que leva anos escoitando a veciños desa zona queixarse do colapso que viven esas rúas. Luis Arosa asegura que está a escoitar todas as demandas dos veciños e comerciantes e insiste en que o plan está vivo e aberto a cambios. Avanza ademais que están a traballar na creación dun aparcadoiro de 300 prazas preto do instituto. Os sinais e os lectores de matrícula xa están instalados nos 5 puntos de acceso á nova área de uso restringido do centro urbano da illa. Entran agora nunha fase de probas ata o 15 de xuño, cando comezarán a sancionar. Ata daquela, segura o alcalde, faránse as modificacións precisas, segundo di, buscando o máximo consenso. É un documento vivo. Isto hai que ir adaptando pouco a pouco. Pasa, hai que ir adaptándonos todos. Xa o dixo no seu momento, tanto a administración como os veciños. Deixar funcionar isto, como funciona, haberá que pulir 40.000 cousas, xa o dixo no seu momento. É unha vez que estea funcionando, estea ao 100% operativo, é cando un pode dicir está ben ou está mal. O rexedor di entende o malestar que poden xerar estes cambios, con toda asegura que logo de escoitar aos empresarios están a valorar xa algunhas das súas propostas. Falouse coa Asociación de Empresarios polo tema. En principio non, a verdade que había aí unhas discrepancias, por chamar de unha maneira, pero mínimas. Pois unha das propostas que les puxaron é a Avenida Castelao, se pode ser de, fora desta cousiña, desta zona residencial. Estámoslo vendo. Luis Arosa asegura que o Concello tomou esta decisión logo de moitos anos recibindo aquí a veciños da zona afectada queixándose do colapso que vivían esas rúas. Aquí o que non pode ser é que veñamos a este Concello todos os brans a queixárseme, sobre todo do casco urbano, que é o que ahora mismo é o que está na zona residencial, moitísima xente que se me veña a queixar polo tema de que se me colan os coches polo alto da torre, se me colan os coches polo charco, que se me colan por non sei onde, que se me colan por outro sitio, e que isto é insufrible, e que isto é invivible, que pasan moitos coches por aquí. E agora facemos unha maneira de que está ahora mismo, eu creo que vai estar acorde ao que a xente leva moitos anos solicitando, e agora, atopámonos con toda a desconformidade. E lamenta que o PP e o concelleiro non adscrito Matías Cañón estean alimentando este malestar lanzando bulos. É o único que saben facer, criticar, meter bulos. Que é unha copia moi mala de Madrid, moi malos son. É unha copia moi mala. Por último, o alcalde apunta que xa están traballando para ampliar as zonas de estacionamento na illa. Avanza que se está a negociar a creación dun parking de 300 prazas ao carón do instituto, unindo unha parcela de titularidade da igrexa con outra municipal. Primeira das 4 xornadas de folga das traballadoras da residencia Domus Vi de Ribadumia. Protestan unha vez máis polos baixos salarios e as súas malas condicións laborais. Aseguran que non se están cumprindo os horarios ou os descansos. Unha situación insostible, din, cunha carga de traballo que, segundo lamentan, está repercutindo na calidade asistencial dos residentes. A reivindicación non é nova, pero elas non se renden. As traballadoras da residencia Domus Vi de Ribadumia volveron hoxe protestar pola súa situación laboral. Falan de salarios escasos e malas condicións. Cobramos unha miseria, estamos moi por debaixo do SMI. E despois traballamos moitos días sin descansar, polo cual é unha sobrecarga de traballo inmensa, non hai personal, cada vez ratean máis no personal. Denuncian que isto repercute no persoal, pero tamén nos asistentes. Poñen como exemplo de mala xestión por parte da empresa
o que está pasando nestes momentos neste centro. Ahora mismo temos un brote de gastroenteritis donde están faltando moitísimo personal porque está mal. Entonces, aparte de que eles están mal, aquí non se abreu ningún protocolo, non se nos informa, estamos nos peñando mal. E denuncian que a empresa está a antepoñer os cartos ao benestar dos residentes. Estos son fondos buitres que o único que queren son cartos. É iso que teñen que ter en conta a xente, que as residencias están apoderadas por fondos buitres, que non importa de 3 pementos a xente que está aí dentro. Eles o único que son, para eles, nós somos números, pero os residentes tamén son números. Esta é a primeira das 4 xornadas de folga previstas reclamando a negociación dun novo convenio colectivo. A seguinte será o día 22 deste mes e haberá outras 2 en maio. Aquí hai unha cuestión meramente, evidentemente, de condicións laborais, donde as cuestións son realmente moi preocupantes no sector. Falamos de salarios dunha proposta por parte da patronal que implicaba que os salarios das traballadoras estaban por debaixo do salario do SMI, de que non tiña reducción de xornada. Falamos dunha reducción de xornada moi alta, donde as traballadoras teñen que traballar casi 6-7 días seguidos, donde traballan de luns a domingo, domingos incluídos, festivos e demais durante todo o ano. Dende a CIGA denuncian tamén o que considera unha irresponsabilidade por parte da Xunta por ter anunciado hoxe na propia xornada da folga os servizos mínimos. Ademais, denuncian o silencio por parte de Comisións Obreiras e UGT, sindicatos dos que din nin están, nin se lles ve, nin se lles agarda. He visto para sentenza o xuizo contra un veciño de Ribeira acusado de compartir pornografía infantil que se celebrou esta semana na sección sexta da Audiencia Provincial da Coruña, con sede en Santiago. A defensa solicitou a súa absolución ao non quedar probado que o acusado fose o que descargou os arquivos no seu ordenador. Sinalou ademais no seu escrito as limitadas capacidades intelectuais que presenta, dificultando que acceda á web de descarga. Pola contra, os policías que desenvolveron a investigación detectaron preto de 400 arquivos de contido pedófilo compartidos dende a IP do acusado, polo que a Fiscalía mantén a petición de 6 anos e 9 meses de cadea por un delito de corrupción de menores. A Deputación de Pontevedra liderará as reclamacións do IBI a Audasa dunha dúcia de concellos polos que transcorre a AP9. Son aqueles municipios que teñen delegado no oral a recadación deste imposto. Segundo trasladou o presidente provincial aos alcaldes nunha reunión celebrada hoxe, a Administración pontevedresa liquidará 100.000 euros correspondentes a 4 meses de 2023 que non foron aboados. Luís López explicou que a autoestrada beneficiouse dunha bonificación do 95% no IBI dende o ano 1972 ata agosto do ano 2023. No momento que esa bonificación expirou a través do oral, a Deputación comezou a traballar para que os concellos que son atravesados por esta autoestrada cobraran os impostos que lles corresponden. Así, a recadación polo IBI da AP9 pasou de 100.000 euros ata os 2 millóns de euros anuais. A pesar de que o 2024 xa está liquidado, os cartos que agora reclamará a Deputación corresponden aos 4 meses do 2023 que non se pagaron. Algúns dos concellos incluídos son Poio, Portas, Barro, Caldas, Pontecesures, Meis e Valga, que verán elevada a súa recadación. Destacan os casos de Portas e Caldas, que pasarán dos 10.000 aos 194.000 euros e dos 16.000 aos 335.000 respectivamente. Ademais, dende a Deputación estudan tamén a actualización dos baremos do IBI da AP9. Anunciar que vamos a facer esa liquidación na última semana de abril a Audasa. Por lo tanto, aí vamos a reclamar 700.000 euros que lle corresponden a estes concellos. Vai a ter 2 meses para facer o pago, ou senón, pois seguiremos facendo todo tipo de reclamacións. Isto, pois, creo que tamén xa está ben de falar do que pagamos ou pagan os usuarios por utilizar a AP9, que é un momento tamén de reclamarlles beneficios que redunden en todos os veciños que se ven atravesados por esta vía de alta capacidade.
O Concello de Pontevedra toma medidas para asegurar a fachada do Pazo da Cultura. O pasado mes de marzo detectouse a caída dunha lousa nunha das terrazas do edificio. A inspección técnica que se realizou despois detectou máis pezas en risco de caída, polo que se ordenou o peche da terraza superior e a colocación dun valado provisional en distintas zonas do Pazo. O informe emitido pola Oficina Técnica de Arquitectura recolle o encargo dun estudo de detalle na patoloxía e deseño de medidas preventivas a medio prazo, así como medidas correctoras a longo prazo. Tamén se determina a necesidade de colocar protectores a nivel de rúa, que xa se está a levar a cabo a instalación dunha protección para a fachada a través dunha malla de triplo torsión do edificio principal e a colocación dunha protección de malla para as cristaleiras da sala VIP, que é a que dá a Policía Local. Deste xeito, o Concello destinará algo máis de 380.000 euros para estas actuacións de emerxencia, sinalando que a preocupación é máxima. De feito, dende o Goberno local apuntan que se tomarán as medidas necesarias para garantir a seguridade deste espazo. E seguimos en Pontevedra. O Partido Popular non se esquece de Raíña Victoria. A formación volverá a exixir a reapertura da avenida no vindeiro pleno municipal. Vaino facer a través dunha nova moción coa que, ademais de instar o Goberno municipal a volver permitir a circulación pola rúa, reclaman a modificación da ordenanza de mobilidade do Concello para evitar, din, este tipo de medidas. Volvemos al lugar del crimen, volvemos a Reina Victoria, volvemos a donde en el año 2020 Lores dijo que cerraba esta calle para proteger a los estudiantes de la pandemia, cuando Lores utilizó la pandemia para cerrarla y cuando tiempo después hemos sabido todos que mentía a todos los pontevedreses, que les mintió públicamente, que les mintió en el Pleno de Pontevedra, diciendo que era en base para proteger a los niños cuando realmente era una ideología política. Instar de nuevo al Ayuntamiento de Pontevedra a que reabra esta arteria principal y que además de una vez por todas proceda a la modificación de la ordenanza de movilidad, precisamente para traspasar las competencias de la apertura o del cierre definitivo al tráfico de una calle y que ésta se traslade al Pleno del Ayuntamiento. Lo que queremos evitar es que nuevamente se produzcan decisiones arbitrarias como la que se tomó en el 2020 y que se ratificó años después, escudándose, como ya decía Rafa, en una mentira, en la protección de los menores por la pandemia y además adoptándola a través de un bando municipal que no es el instrumento adecuado para la apertura o cierre de una calle principal, de una arteria principal, teniendo además en cuenta que está afectados derechos fundamentales de los ciudadanos de Pontevedra. E o PP de Boiro denuncia o desmantelamento do Parque do Estuario do Río Coroño ante a retirada dos elementos que se atopan en mal estado. Os populares responsabilizan o Executivo do deterioro pola falta de mantemento. Dende o Concello aclararon que existe un proxecto para a renovación integral do parque. Os populares de Boiro comparecían esta mañá no Parque de Aventura do Estuario do Río Coroño para denunciar o seu desmantelamento. Consideran que o mal estado que presentan moitos dos elementos do parque débese á falla de mantemento por parte do Goberno, o que responsabilizan de non conservar as instalacións municipais. Hoy estamos aquí en el estuario del Río Coroño, aquí en el Parque Aventura, un parque que fue ejecutado por el Gobierno del Partido Popular. Y hoy nos encontramos con que se está desmantelando. Después de más de 6 años sin mantenimiento por parte del actual mandatario, nos encontramos que la decisión final es desmantelarlo. Igual que desmanteló parte del skate park que teníamos en las pistas de la Avenida de Constitución, la solución para él es aquello que se deteriora, se elimina y no se repone. Ya no digamos nada de mantenerlo, porque la palabra mantener, lo que han hecho equipos de gobiernos anteriores, no entra dentro de su diccionario. Y esto es lo que ha pasado y lo que está pasando con todos los parques del Concello. Lamentan dende o PP esta decisión, posto que se trata dunha instalación moi utilizada por veciños e visitantes. Este es un parque muy querido por los críos y por las familias. Aquí las familias que en verano, que en la primavera, ahora que viene el buen tiempo, vienen a comer, vienen a pasar una tarde agradable, dejan aquí a sus niños con la seguridad de que lo pasan bien y que disfrutan del entorno. Pues el señor Martiño parece no quiere que las familias disfruten de este maravilloso entorno. Solo parece que le gusta este entorno para subir banderas y salir en la foto de que ha conseguido una bandera. No sabemos qué tipo de bandera.
y todo eso, pero lo importante es salir en la foto. Pola súa banda, dende o Concello de Boiro explicaron que existe un proxecto para a renovación integral do parque, valorado en preto de 100.000 euros para o que xa teñen solicitada unha subvención. Mentres agardan a resolución da mesma, procedeuse a retirar os elementos que se atopaban en mal estado para evitar riscos. Sinalaron ademais que no caso de que non lle sexa concedida a subvención, a reforma executarase con fondos propios. O Concello da Pobra renderá homenaxe a Manuel Hermo, alcalde en funcións durante o golpe de Estado que foi fusilado en 1937. Vémolo despois da publicidade. Seguimos aquí nas novas en Canal Rías Baixas. Ribeira continúa coa súa política de pavimentación e mellora de viais polas diferentes parroquias. Neste caso, a actuación a desenvolver está a executarse en Oleiros, no núcleo dos Muiños. Os traballos, cun orzamento de preto dos 70.000 euros, consisten no asfaltado do vial principal de algo máis de medio quilómetro de lonxitude. Estes días estáse a executar o asfaltado do vial que atravesa o núcleo dos Muiños na parroquia de Oleiros. A actuación cun orzamento de preto dos 70.000 euros ven a satisfacer unha bella demanda da veciñanza polo mal estado que presentaba a estrada debido ás obras de instalación da rede de saneamento que se acometeron na zona e que afectaron negativamente o vial. Nos últimos anos, nesta parroquia, pois unha das principais demandas que había era a pavimentación deste lugar dos Muiños, porque a estrada presentaba pois moitísimas fochancas que tamén provocaban pois danos nos vehículos e incluso se facía fincapé por parte de algunha veciña que os sumidoiros estaban tapados e que non recollían todas as augas pluviais. Por tanto, dende o Goberno Municipal quixemos atender esta demanda cun investimento de máis de 67.000 euros nos que se vai a pavimentar toda a estrada e demais se van a subir os sumidoiros e abrir para que poidan canalizarse ben todas as augas. As pavimentacións son algo moi demandadas polos veciños, así como os outros servicios básicos, e son actuacións nas que temos que priorizar nas líneas de traballo e así o estamos facendo con esa redacción de proxectos e con esa inclusión de outra pavimentación tamén daqui do núcleo dos Muiños, de outra estrada que está en moi mal estado que próximamente tamén se acometerá, así como estender dentro do que é este propio núcleo de vivendas a rede de saneamento a todas aquelas que non o teñen. O alcalde fixo referencia tamén a outros investimentos levados a cabo nos últimos anos nesta parroquia, que supuxeron tamén melloras importantes de servizos, como é o caso da mellora da accesibilidade ao saneamento no lugar da Gándara. Esta é unha obra que se suma a outras que xa temos feito, como por exemplo o saneamento e a accesibilidade na Gándara, na Estrada Xeral, unha actuación de 100.000 euros que fixemos o último ano, que permitiu mellorar a accesibilidade universal na parroquia de Oleiros, mellorar a seguridade para os peóns ao construir unha estrada completamente accesible, pero tamén reforzar os servizos públicos básicos dos que desfruta a poboación, como é o servizo de saneamento. Segundo el, está pendente tamén a cometer diversas melloras no campo de fútbol, coa mellora dos vestiarios e o cambio do alumeado. E ademais diso, pois temos comprometidas neste momento obras por máis de 160.000 euros ligadas ao ámbito deportivo neste caso, como por exemplo pode ser a renovación da iluminación LED do campo de fútbol cun investimento de máis de 15.000 euros e ademais a renovación dos vestiarios que están moi deteriorados do campo de fútbol cun investimento de máis de 150.000 euros. O conselleiro de Presidencia, Diego Calvo, visitaba esta mañá as instalacións de Actemsa no polígono da Tomada, na Pobra do Caramiñal. Na súa visita estivo acompañado polo actual equipo directivo da compañía dedicada á importación e exportación de peixe conxelado e o procesado de túnidos e servizos de conxelación. Diego Calvo percorreu as instalacións da factoría e supervisou o traballo que se realiza nela, fundada no ano 1994. Durante a visita tivo tamén tempo para coñecer os plans de futuro desta compañía familiar, poñendo en valor o potencial da industria galega de transformación de produtos do mar, da que forma parte esta empresa que na actualidade dá traballo a uns 250 empregados de xeito directo e outros 400 indirectos. A visita rematou coa tradicional foto de familia na que tamén estivo presente o fundador e presidente de honra da compañía, Severino Escurís.
Máis asuntos, a capela de Cortegada en Vilagarcía converterase en centro de recepción de visitantes e punto de difusión cultural. Así anunciaron os conselleiros de Cultura e de Medio Ambiente que hoxe visitaron a illa para comprobar o remate dos traballos de rehabilitación integral deste elemento patrimonial. A intervención contou cun orzamento de 600.000 euros. Este traballo se iniciou fai máis dunha década. Desde aquel momento se veía como unha empresa complicada, difícil, era realmente moi complexo poder montar todo este puzzle ao redor deste proxecto, pero aquí hubo moita vontade, moita ilusión, moitas sinerxias e moita capacidade de entrega. Eu creo que máis alá dos orzamentos, que ao final non deixa de ser unha cifra, é verdade que tiña que aparecer alguén que asumise o investimento de preto de 700.000 euros que se fixeron aquí, isto é o de menos. O importante foi que se foi capaz de crear unha rede de complicidade, de traballo conxunto extraordinaria. Eu só quero poñer en valor isto, non? E o primeiro que imos facer é que sexa un centro acolledor e de recepción dos visitantes, de todos aqueles que nos visitan. E a partir de aí, por suposto, igual que esta fin de semana xa están organizadas visitas, pois sabedes que se planifican todas as actividades que se poidan desenvolver. Agora mesmo, o mellor que podemos facer nesta capela é ver o principio e o fin, donde estaba, que o que conseguimos, que no fixo e gracias a quen. E ese gracias a quen son os veciños e as veciñas e o persoal do parque e despois os profesionais. Vázquez destacou que a recuperación do inmoble estivo acompañada dunha restauración ambiental. Nela investíronse preto de 200.000 euros para erradicar especies herbáceas e arbóreas exóticas como o eucalipto. Pola súa banda, López destacou a reconstrución da bóveda de canón da capela, unha das primeiras realizadas en Europa no século XXI. O templo poderá visitarse xa nesta próxima Semana Santa. Contará con distintos usos como centro de interpretación e recepción de visitantes ou punto de difusión cultural, acollendo distintas actividades como exposicións, presentacións literarias, obradoiros, proxeccións cinematográficas, recitais de poesía ou talleres. Así, os conselleiros asinaron un convenio de colaboración co que se pretende dotar a capela de contido e definir as iniciativas que pode albergar co fin de poñela en valor como un elemento máis do patrimonio cultural de Galicia. E tamén a Deputación de Pontevedra e a Consellería de Medio Ambiente asinaron esta mañá un protocolo para prolongar neste 2025 o programa Ponte a Cero. Trátase dunha iniciativa para concienciar os estudantes dos centros educativos dos 61 concellos da provincia da necesidade de separar os residuos en orixe. O ano pasado realizáronse baixo o seu paraugas máis de 800 actividades. Son actividades adaptadas ás distintas idades, pero sobre todo enmarcadas en darlles a coñecer a importancia que cada neno, nena, cada persoa en Galicia pode aportar co fin de que cada vez separemos mellor, reciclemos mellor e, polo tanto, as emisións de CO2 cada vez sexan moito menores. Que se nós, as Rías Baixas, somos un modelo de sustentabilidade, a xestión dos residuos e toda esa labor de concienciación é determinante, e ese é no que consiste o programa Ponte a Cero, para o cal nós destinamos 150.000 euros que vamos a levar a formación a todos esos concellos, a todos esos colexios dos 61 concellos da provincia, por lo tanto, vivan onde vivan, e aí a traballar, a reforzar todo o que é a labor de concienciación da xestión dos residuos, de separar e todo o que eso conleva. E a Deputación, pero neste caso da Coruña, a través da área de igualdade que dirixe Solagra, achegará este ano uns 620.000 euros a 16 asociacións e entidades en ánimo de lucro para programas en políticas de xénero. A través destas axudas, a institución provincial coruñesa reafírmase no seu compromiso dunha educación en igualdade e na prevención das violencias de xénero. As subvencións oscilarán entre os 900 e os 31.000 euros.
A ría de Muros e Noia volve ser escenario estes días dun exercicio de busca e salvamento aéreo dirixido polo Exército do Aire. Baixo a denominación de Madrisar Samar 25, está coordinado a través do Centro de Salvamento Aeronáutico de Madrid. Ten como obxectivo practicar os procedementos necesarios para localizar e rescatar superviventes dun accidente aéreo simulado. Con este tipo de prácticas, o exercicio busca perfeccionar o adestramento e fortalecer así a coordinación entre os diferentes medios que participan neste tipo de operativos, promovendo unha colaboración máis eficiente e efectiva en situacións de emerxencia. Cambiamos de asunto. O Concello da Pobra renderá homenaxe a Manuel Hermo, alcalde en funcións durante o golpe de Estado que foi fusilado en 1937. A súa fotografía sumarase aos retratos dos rexedores que xa aparecen nas paredes do Salón de Plenos nun merecido acto de reparación e xustiza. A fotografía de Manuel Hermo pasará a engrosar a lista de retratos do Salón de Plenos da Pobra. Con este recoñecemento, o Concello pretende saldar unha débeda pendente dende hai 88 anos, cando o que fora tenente alcalde e alcalde en funcións foi fusilado. El negouse a embarcar na embarcación que estuvo recollendo a varios dos alcaldes e dos políticos que estaban comprometidos ca esquerda en ese momento, en toda a zona. El negouse a embarcar, non quiso abandonar nin a súa familia, nin o seu pobo, e penso que se hai alguén que ten dereito a estar aquí colgado en este salón, por iso tamén quixemos facer a rolda de prensa aquí en este salón, pois é Manuel Hermo. É verdad que non era alcalde, pero si era teniente alcalde e si quedou facendo as funcións de alcalde durante eses días, mentras non foi aprisionado, tomado preso, conducido a Santiago, e ali, como acaba de explicar Patricia, foi fusilado un 16 de abril do ano 37, ou sea que agora cúmplense casi 90 anos daquele fusilamento. O acto celebrarase o mércores 17 coincidendo coa data exacta do aniversario da súa morte. Ademais dos discursos institucionais a cargo do alcalde e da concelleira de Memoria Histórica, participarán no acto o neto do homenaxeado, que leva tamén o seu nome, e o historiador Antonio Pérez. A nota musical correrá a cargo de Mallou. E o homenaxe vai a consistir en poñelo aquí no Concello. Como podedes ver, este salón de plenos ten as fotos de todos os alcaldes da historia da Pobra, e creemos que el tamén tiña que estar. Por eso se fai este acto institucional e con moito respeto e tamén con moitas ganas de facelo. Esta iniciativa enmárcase no compromiso que ten este Concello pola recuperación da memoria histórica e tamén co recoñecemento público, como xa decía, das persoas que, como Hermo, defenderon a legalidade republicana e os valores democráticos nun momento especialmente duro da nosa historia, non? O homenaxe terá lugar no Salón de Plenos ás 8 da tarde. Será un acto aberto a toda a cidadanía. E a Casa da Cultura de Lousame acolle dende hoxe a exposición do concurso fotográfico Luís Casado. A mostra itinerante organizada pola Deputación da Coruña poderá visitarse ata o vindeiro 29 de abril. Que é unha das que máis interese desperta entre o público de todas as vilas, povos e cidades da provincia, xa non só pola exposición de obras seleccionadas, senón polas actividades relacionadas co concurso, como son o caso dos obradoiros, homenaxes e mesmo a edición do catálogo que temos aquí, que, a mí pareceme precioso personalmente, das fotografías galardonadas. A diversidade creativa do certame abrangue todos os xéneros, desde o retrato, ao fotoxornalismo, ao ensaio fotográfico, ou mesmo en branco e negro que en cores, enriquecendo sempre a mirada e renovando a linguaxe visual. E falamos agora desa fase previa do Arousa Fútbol 7 que se vai celebrar en Ribadumia. Vai ter lugar entre os días 17 e 20 deste mes de abril no Estadio da Senra, cunha participación de récord. Contará con 80 equipos procedentes de distintos puntos de Galicia e tamén de outras zonas de España e Portugal. En total vanse disputar 188 partidos, sumando case 100 horas de fútbol nunha experiencia deportiva de moitísimo nivel. Ata Ribadumia chegaránse uns 1.800
dos mozos. Sumando tamén o resto de membros dos equipos, familiares e acompañantes, agárdase que neses días se acheguen ata o municipio unhas 5.000 persoas. Na presentación desta fase previa participaron tamén esta mañá representantes das administracións que patrocinan o evento, encabezados polo presidente da Deputación de Pontevedra e o alcalde de Ribadumia. Logo desta previa, o Arousa Fútbol 7 terá continuidade os días 30 e 31 de maio coa fase decisiva. Si as cousas transcurren conforme o esperado, estamos diante dunha das edicións deportivamente da fase previa máis interesantes de ver polo aberto que está. Eu penso que non menos de 16 ou 20 equipos teñen opcións de loitar polo pase e iso durante os 188 partidos que se van a xogar e as 96 horas de fútbol que se acumulan a campo doble durante 4 días vai nos proporcionar, penso, unha experiencia deportiva de moitísimo nivel. Pero nós tamén pensamos en comarca. Ese fin de semana, esas 5.000 persoas van a percorrer precisamente toda a comarca e eso xenera un movimento económico que creo que é moi importante para toda a sociedade no seu conxunto. Polo tanto, Ribadumia aposta por unha parte polo deporte e por outra parte polo turismo. E este evento nos consideramos que ese turismo deportivo que tanto estamos a impulsar dende o Concello e xunto coas administracións, evidentemente, pois fai que sexa un evento para nós estratégico. Somos a provincia do deporte. O acredita as instalacións nas que estamos hoxe aquí na Senra, unhas instalacións que está dous campos de fútbol, un pabillón que seguramente é o marco idóneo para celebrar un campeonato destas características, pero tamén pon de manifesto a aposta que fan os concellos que de verdad queren apostar polo deporte, valga a redundancia, como é o caso de Ribadumia. Pois así, con esta fase previa do Arousa Fútbol 7 marchamos de contado, chega o programa Orixe e Calidade do sector vitivinícola. A información continúa en canalriasbaixas.com e tamén as nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estar en aire.